Que tal? Bo día, Ana San Fernando. Bo día, Andrea Blanco. Eso da claqueta como que tal? Como se le va? Pois mira... Eu quero facelo, trae. Ah, vale, toma. Mira, es un pouco complicado. Porque está rígida, tenemos que darle más, Vamos a ver. ¿sabes? Vedes como vamos así mellorando o equipamento? Sí, sí, la verdad. Está rígida, ¿verdad? Hace Sí, poco ruido. un pouco. O sea, mi mano era mejor que la claqueta. Bueno, pero queda moi chula, ¿no? Queda muy chula. La probamos. Pues nada, ben, moi ben, todo ben. ¿Sí? ¿Todo bien? Sí. E ti? Muy bien. Es decir, que viene peinada y con el viento, el huracán que parece que hay en Vigo. Sí, no, ahora mismo pareces unha bruxa, desde logo. Sí, ¿verdad? Totalmente. Sí, de feito, mira, huracán que en vez de falar en galego estaba falando en castelán. Esta muller o seu pelo dame moito noxo. Bueno, Bueno, non vamos muy falar ben. de pelos. Sí, rompemos cuarta parede. Veña, sí, rompemos. Pois, sí, Sí, pois aquí empezar e matar. moi ben. Vale, pois estamos como sempre en Avenida Beiramar 113 de Vigo, é dicir, Sala Ártica, sí. Que imos ter en Sala Ártica a vindeira semana? Teño aquí a chuleta, pero tamén a teño aquí. Sí, Entón, vamos. temos dúas. Día 7 de marzo, ás 4 da tarde, non podedes perder o Agarima Fest, porque é un festival de curtametraxes moi interesante. Sí, e os días 8 e 9 visítanos Azar Teatro de Castela e León con A Paso de Rueda, que, bueno, cousas moi interesantes, moi variadas para que non vos cansedes de vir, porque tedes que vir, como sempre. E hoxe a quen temos nos? Pois hoxe temos unha compañía que a min faime especial ilusión, pois unha compañía galega que leva pois nas nosas rúas máis de 20 anos dándonos espectáculos que quedan na memoria. Bueno, con estes espectáculos recorreron gran parte das rúas galegas, españolas e incluso internacionais. Trátase da compañía Troula, que estivo, pues nada, hai pouquiño estivo co seu espectáculo Hexágono aquí en Vigo, que tiven ocasión de velo, e bueno, non podedes perder. Unha pocholada, efectivamente, non é porque este eu no espectáculo, sino porque en sí é unha maravilla. Están tendo moito éxito con Hexagon, todo hai que dicilo, pero bueno, tamén con outros proxectos que, bueno, menos a memoria, non, de recordarlos na calle, pero son moi míticos. Se estivestedes algunha vez na Feira Franca, sabedes quen é Troulacía, sí? Vale, pois... Pois, máis, salve Troula, Troula que levanta calquera festa. Salve, Troula, os máis explosivos. Salve Troula, punzantes como as abellas. ¡Salve! Moi ben, Pepito, que tal? ¿Qué tal? Como estás? Muy ben. Pois hoxe temos aquí a Diego, un dos, bueno, dueños, jefes, cabezas Fundadores, pensantes de Troula. Sí. Que tal? Estás preparado para decir Macbeth 3 veces? Estive ensayando un poquinho pola noite, pero creo que non estou preparado. ¿No? Te lo digo. Xa, Venga, lo digo sí, xa sí, así. sí, dale, dale. Macbeth. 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 Muy bien, Venga. muy bien, muy bien, muy bien. Nada. Nunca pasa nada. Bebo auga porque... Sí, xa, bebe porque- agua, sí, sí, bebe sí. Bueno, íbamos a empezar, como sempre, polo inicio. Por que Troula? Por que vos chamades Troula? Boa, isto é unha longa historia. Temos tempo. Sí, temos tempo, vale. Nos os tres de Troula, Laura, Sergio e eu. Sí. E logo tiñamos outros socios que chama Moisés, que marchou, que quixo opositar e dedicarse a unha vida máis seria. Ajá. Fundamos Troula, pero bueno, nos viñamos do mundo da educación, das actividades escolares, traballábamos nas piscinas municipais de Vigo dando clases. Ajá. E un día vi un anuncio no periódico que necesitaba un Papá Noel para un centro comercial, e presenteime, e metíme nunha empresa de animación. Sí. Empecé a facer de Papá Noel, de Pikachu, de Pokémon, de payaso. Outro día coñecí uns portugueses e dixeronme: "Queres aprender a andar en zancos?" Eu: "Sí, maravilloso, pois andamos en zancos." Empecé a facer moitas cousas. Pola mañán andaba en zancos, pola tarde facía de payaso nunha comunión, pola noite pinchaba nunha boda. Entón, que como que mamei moito o mundo dos eventos e un poquinho de animación, non? Sí. Entón, xuntándome con Sergio e con Laura e con Moisés, dixenlles: "Hostia, podemos montar algo de animación." Empezamos polo mundo das bodas, bautizos e comunións. Ajá. Payasos, tal. E pouco a pouco empezamos a facer cursos de clown, empezamos a aprender con zancos, empezamos a meternos no tema do lume, e fomos como desviándonos ou facendo rumbo cara á rúa. Sí. E aí empezamos a facer rúa, empezamos
Co noso forte, o forte de Troula sempre foron os tambores, o lume e os zancudos. Empezamos a traballar, fixemos un espectáculo que foi un espectáculo de piratas, que te coñeces ben. Sí, coñezo. Nada, dixemos, podemos facer outro, agora en vez de tambores, porque non metemos unha guitarra eléctrica e metemos unhas marionetas, tal. E foi como liándose, e levamos así 23 casi, creo que facemos este ano. Ole. E así empezou a cousa. Bueno, sempre nos tirou bastante o tema da escuridade, nos como desviando ata a escuridade, ata que tivemos fillos, e dixemos, bueno, temos que facer algo infantil, xa está ben de facer tanta escuridade. Sí, no, ya. Fixemos Uxía Lambona e tal, entón xa como que lle dimos un toque máis infantil. Pero bueno, a parte oscura, a parte esa siniestra de lume e tal, sempre estivo aí, e sempre estará, no ADN de Troula. Por iso chamase Troula. Eso. Moi ben. Contestache xa un Sí. montón de cousas. No, pero podemos retomar, porque cada cosa ten migas. Son Claro, 23 claro, anos e podemos falar de mil cousas. Sí, non, porque Sí. íbamos preguntarvos pues, como foron os vosos sí. inicios, como chegastes á animación de rúa. Sí. Bueno, máis ou menos xa... Sí, o xa contei, sí. dixeches, Sí. Pero bueno, tamén nos comentaches un pouco como vos atopástedes. Sí. A compañía sodes vos los tres, non? Sí. Pero traballades con elencos moi numerosos, e son bastante estables, non? Que concebides a compañía como unha especie de facer familia, comunidade, pensades que iso despois favorece o vosso traballo? Que o estaba comentando agora falando por teléfono precisamente con Laura, a miña parella, que moitas veces o límite entre o profesional e a amizade é moi difícil marcalo, se mestura constantemente, incluso na miña casa, a miña parella traballa o mesmo que eu. Entón é moi difícil marcar ese límite entre o profesional e a amizade. En Troula se mestura constantemente, non hai esa línea, non existe. É unha parte do éxito traballar con amigos. Sí. Creo que temos a capacidade de que todo o mundo que traballou en Troula está a gusto, forma parte desa familia. Bueno, tratamos de conseguir eso, pero bueno, é moi difícil manter ese equilibrio de profesionalidade e amizade. Os mesmos tres socios que estamos agora somos colegas todos, de sempre. É como unha relación de matrimonio a veces. Das, quitas, tes que saber escoitar. A veces non é estar preparado profesionalmente para traballar, ser moi bo no teu, sino saber traballar en equipo, pero non só no artístico, senón en todos os traballos, traballar en equipo é fundamental, é a base da sociedade. Sí, totalmente. Bueno, retomando Laura, Sergio e máis ti para crear a compañía, cal foi, ademais de pois simplemente que a vida vos levou polo camiño de facer animación de rúa, non? Bueno, agora teatro de rúa. Cal foi o voso motor? O sea, o motor máis que dixedes, vale, queremos hacer isto porque? Ou cales foron os vosos obxectivos agora de facer Troula? É difícil definir iso, non? A min, personalmente, o que me motiva é a anarquía, non? O mesmo hoxe, non? Pois ás 9 da mañá estou presentando unha subvención, ás 11 da mañá estou nunha entrevista e logo ás 5 da tarde estou facendo un bolo en Betanzos. A min gustame iso, sabes? Tocar bueno, o que máis me gusta é actuar. O papeleo non me gusta, non? Pero, bueno, tamén ten o seu punto, non? Vou facer este proxecto, fago isto, me gusta esa anarquía que se xenera, non entrar nunha monotonía diaria que digas, ás 9 me levanto, fago isto, cada día é super diferente, entón eso enriquece moitísimo. E logo o tema económico tamén, non saber ao final o que vas a cobrar a final de mes, Ou se vas cobrar, ten a súa, te dá vidilla, o sea, é super chulo. E que me motivou a facer, contesto, isto vai por outro lado, que me falo moito, perdón. No, aquí estamos para explayarnos, con tranquilidade. Eu cando fun ao Imaginarios aí en Santa María de Feira e, non sei, 15 anos, 16 anos, metíme nunha carpa de circo a ver un espectáculo pequeniño de circo, e saí nas rúas e vin como se había transformado as rúas nun espacio totalmente diferente, dixen, ostra, eu quero facer estas cousas, o sea,
Ou cando vin a Fura dels Baus por primeira vez, dixen, ostra, eu quero facer isto, o sea, Sí. me mola este rollo, este macarrismo que teñen, me encanta. Sí, irrumpir na vida da Sí, xente, sí. así cotidiana, Que- e de repente, pues, Que a Fura Ya. de hai 15 anos ou 20 anos non é a Fura de hoxendía, non? No. Non sei, outro debate, non? Pero a Fura de hai 15 anos era unha auténtica barbaridade o que facían en rúa, era provocación absoluta. mm, Bueno, pois eso tamén é unha motivación, non? Facer algo así. Outro día, cando estaba, bueno, me meto en outro sarao, outro día Sí, cando sí. estábamos actuando en Vigo tamén houve momentos que dixen, ostra, pois non somos a Fura, pero estamos facendo un rollo moi potente en rúa. Sí, Bueno, total. eso. sí. Pois sí. Sí, para desgranar así un pouquiño máis, cando foi exactamente a túa primeira vez na rúa? Que Buah. foi nese momento cando soubeches que te tiñas que dedicar a iso? Ou foi máis adiante? Non, foi unha vez, foi cando fixemos os primeiros zancos. Ajá. Agora sí que hai zancos destos de pintor, hai 1000 tipos de zancos, pero na nosa época ibas un carpintero de aluminio e decías, quero uns zancos, e facías un debuxo ali no papel, e fixemos uns zancos así, Sí. como pensábamos nos que había que facelos. E nada, subimos os zancos e dixo, isto está guai, o sea, entón, claro, Sí, os mola, os zancos son rúa, o sea, que tes unha figura que sobresae sobre o resto, non te diferencias do resto. E logo tamén, a primeira vez que pedimos unha garrafa de auga de lume que escupes, Sí. que cuspes. Antes, claro, non era ese rollo de apido por aquí e o día seguinte antes na casa. Mandabas un colega que iba a Madrid a un concerto non sei que, a metía no coche, a traías pa aquí, collas auga de lume, era un concerto en Castelo, vamos a ver como se cuspa el lume, metíamos e... Non, non había tutoriales de YouTube, nin cosas destas, era todo A prova e error. a prova error, que tengas o seu encanto tamén, non? O sea, todo moito máis sinxelo, non? Sí, A ves, pues en YouTube, como cuspir lume con colacao, como cuspir lume con non sei que. sí. É moito máis sinxelo. Antes tiña o seu encanto, pero bueno, Investigación. hasta parezco un vello falando, Bueno, a ver, tedes unha trayectoria longa. Sí, sí, sí. 23 años non son Sí. pouca cousa. Entrades nesa bisagra da analoxía. Sí. Somos os boomers, sí. Non somos boomers. Ah, De verdade, vou facer unha revolución. Que pasa coa xeración X? Non existimos xa. Agora están ou os boomers ou os millennials. Non, no medio estamos nós, non somos boomers. non, que somos? Somos X. X, vale. X. Somos a xeración X. Sodes X, eu creo que son Z. Ti Sí, estás ¿no? aí, Estou estás tamén aí estou no medio, ves? Entre millennial e Z Sí, estás ti. claro, Sí. efectivamente. Nos somos X. XZ, parecemos unha... Boomers son nosos meus pais, eran boomers. Ah, sí, claro. Claro. Baby boom, sí. Sí, xa está. Xa se me pasou a indignación. Bueno, sí. Bueno, nos desviamos aí. Sí, no, está guai desviarse. Bueno. E cal foi o meirán de handicap? Bueno, aparte de todo isto que estás contando, non? Da dificultade de que non había tanta facilidade para tiñas que investigar Sí. e tal. Pero que outros handicaps atopastes así nos vosos inicios? Que cousiñas tedes que superar? Pois sempre a mitificación de que a rúa somos uns tiraos, o sea, loitar contra iso, hoxe en día nos sigue pasando, o sea, que como que non é unha profesión digna moitas veces, que a xente non a considera. Ao principio nos contratos nos dicían que actuábamos ás 6 da tarde e nos decían, no, ás 5 empezades. Porque xa consideraban que íbamos a chegar tarde. O sea, que nos engañaban, o sea, nos dicían concellos, concellerías de cultura que te dicían, sí, os hippies estes van a empezar tarde. Bueno, é un exemplo de como consideran o noso sector. Claro. Entón, bueno, pois eso, pois non é que me moleste, pero que somos as artes de rúa, xeramos moitísimo público, moitísima economía, non sei, que todavía estamos consideradas como un eslabón por debaixo de outras artes escénicas, como é o teatro, como é... Nos facemos teatro de rúa, non? Pero aínda así estamos considerados por embaixo. Sí. Bueno, nos levamos eso, 23 anos loitando para cambiar ese estigma, non só en Troula, senón en toda a xente que fai rúa. Eso tamén foi un dos problemas. Gran problema, Sí. ademais. E a xente que quere empezar a dedicarse á rúa, que consello lle daríades? Uf, non sei, máis preguntas, O
Sempre abrimos melones. Sí, neste bueno. programa. Bueno, ahora, curiosamente, a semana pasada, agora son o vicepresidente da Asociación Nacional de Artistas de Rúa. Patea, por Patea, certo, sí. se queredes buscar en Sí, Instagram. buscar en Instagram Patea. Estamos intentando precisamente eso, buscar vías educativas para que as artes de rúa teñan a súa... Isto falas moi ben, Andrea. Representación. Sí, representación que hai unha línea educativa nas escolas de arte dramático a nivel nacional. Entón, Sí. dende Patea estamos intentando negociar co Ministerio de Cultura para ter unha formación reglada nas líneas das escolas de arte dramático, pero a nivel nacional. Sí. E que no Ministerio de Cultura reflexen as peculiaridades das artes de rúa. Ajá. En subvencións, pues que bueno, se é un arte máis, como é o que dicíamos, o teatro, a danza, a ópera, outras artes escénicas. Sí, totalmente. En Francia, pois sí, xa esa liña xa está máis recorrida. En Cataluña, Euskadi, Valencia tamén, pero no resto de España non. En Galicia, como sempre, como estamos máis aquí, máis apartados de todo, Parece que todo imos un chega, pouco pero por chega máis tarde. Entón, bueno, pois unha liña de traballo non de Troula, senón de Patea, traballar niso. E a xente que quera dedicarse a isto, pois bueno, pois que Troula ten as portas abertas. Que estamos todos xa bastante vellos e necesitamos necesitamos xente xoven como... Verdades tetas. Sí. Sí. Bueno, vamos a abrir outro melón, xa vou avisando. Eu sempre aviso con estas preguntas para que aquí os invitados os preparedes. O sector das artes escénicas en Galicia é un sector un pouco precarizado, Sí. non? Entón, que melloras coidas que se poderían introducir nas artes escénicas e nas artes de rúa, no sector galego, en concreto? Ou vos andades por toda España, entón, se queres, en xeral, ou abrimos? Non sei, no noso sector estamos, as propias liñas de subvención de Agadin non incluye a especificidade de artes de rúa. O sea, nos presentamos por Novo Circo, Claro, que porque non ten era nada o que ver. máis similar que nos coñecíamos. É un poquinho a valoración porque pese a ser un sector precario que o é, tanto teatro de sala como teatro de rúa, como que somos xeradores de economía tamén, o sea, xeramos empleo, xeramos infraestructuras, xeramos moitas cousas. Entón, que nos teña un poquinho máis en conta dentro do sector, digamos, industrial, aunque somos unha industria cultural. Xeramos empleo. Aquí Ártica, por exemplo, fai un traballo increíble, o sea, pola cultura, Sí, que fai. ten que ter un apoio máis grande das institucións, porque somos tamén xeradores de empleo, de economía e tamén de cultura, o sea, que vai todo xunto. Que non é, vamos a subvencionar a esta xente, non, pero aquí contratas un técnico de luces, contratas unha iluminación, un son, o sea, estamos xerando constantemente empleo. E bueno, pois a veces parece que non, que sí, vamos a subvencionar porque é cultura, pero non só somos cultura, tamén somos industria económica, o sea, importante. Sí. Creo que me expliquei ben. Sí, perfectamente. perfectamente. Bueno, xa tamén respondiches un pouquiño o que che iba a preguntar eu agora, porque para ti que son as artes de rúa e que función pensas que cumplen? As artes de rúa fan unha cousa moi guai que é xerar público para as artes escénicas. Ten esa capacidade, porque hai xente que sí que vai a ver un espectáculo a unha hora, pero hai outra xente que en contra. Bueno, pois xeras novos públicos. Mira, que é isto? O sea, que estamos vendo? E logo teñen a capacidade de acudir a sitios que non teñen infraestructuras previas. Eu podo actuar en cualquera sitio porque eu levo todo. Non necesito un teatro, non necesito un enchufe, non necesito nada. O sea, eu chego coa miña furgoneta, descargo, monto e actúo. Entón ten esas dúas capacidades. Conseguir novos públicos e chegar a sitios que non poden chegar a outras artes escénicas porque necesitan unha serie de condicións que nós non necesitamos. Sí, é moi independiente. Sí, claro. É como as antiguas trupes Sí, teatrales. literalmente. Chegan coa caravana e veña, tracatún, actúo donde sexa, o sea, non necesito nada. Entón, Necesito a xente. Unha función, un pouco polo que dis, que eu lle vexo moi clara é a democratización Sí, cultural. esa palabra sí que está moi guai. Anoto. Sí, claro. Claro, sí. É independente a cidade grande, cidade pequena, Sí, ali sí, onde sí. queras Claro. vas. Claro. Sí. E incluso o feito de que pois hai persoas que o mellor, pois, vale, pode ser que o teatro pois teña uns prezos como está subvencionado con todas esas
con todas esas historias que falamos e tal, pois, vale, pode ser que non sexa moi custoso mellor ir a unha función de teatro, pero pode haber xente que non poda permitirse ir a unha función de teatro, e, sen embargo, o teatro de rúa, pois sí. É absolutamente gratuito. É totalmente Sí. democrático porque está ali, na Sí, rúa. certo. Sí, creo que hai que recuperar máis espectáculos de rúa. Non só máis de rúa como tal, senón comedia de arte, todas estas cousiñas que hai que ir dende logo. recuperando. Vale. Cal crees que é o vosso selo identificativo como traballo de compañía, como troula? Que vos define? Vou utilizar aquí palabras teatrales, que non é a miña índole, non? Pero que, bueno, rompemos esa cuarta parede, non? Constantemente. Sí, incluídos o público. Sí, que a xente, o público non se dé conta si este tipo que me está saltando é un actor ou é así, ou está como todo. E que a xente senta certa perigosidade cando está con nós, o sea, que note o calor, que note que pode pasar algo. Entón, eso fai que a xente poda participar activamente do espectáculo. Que teña certa... Ostras, este tío está controlando aquí con este chispero diante miña, está sabe o que está facendo. Sí. Eso é o que marca un poquinho troula, non? Ese incluir a todo o público dentro do espectáculo. E se nos estamos en caos, que a xente este en caos. Outro día, amigo, decíame, pero que non vexo ben, non podo seguir, pero búscate a vida para velo ben, ou sea, Claro. estou detrás, pois intenta ir para diante. Claro. E que eso é a peculiaridade do noso, o sea, Sí. non ves ben, xa sei que non vas a ver ben, ou non escoito ben, aquí non se escoitaba ben. Que te tens que ir movendo. Claro, tens que ir movendo, con búscate vos. a vida, Claro. faz ti o teu espectáculo. Entón, eso é o que marca un poquinho de troula, non? Sí. Non é que nos chegamos, vamos a esperar que todo o mundo este cómodo, colocando, que este de aquí, mire, non. Se queres ver, pois, búscate a vida. Se queres estar máis ao marxen e velo dende fora, é como cando vas a un concerto, non? Non é o mesmo que está en primeira fila que o que está vendo o concerto nunha grada. Sí. Non, o nivel de inmersión non é o mesmo. É como nos pasa un poquinho o mesmo. Sí, de feito, sempre lembrarei que nos ensaios, por exemplo, de Hexagonum, porque eu son parte de Hexagonum, sempre, bueno, vai un carro, non? Normalmente leva música, unha estructura que se move ou non se move, pero normalmente se move. Entón, normalmente aí vai a música e a xente, irónicamente, ponse por detrás do carro, en vez de porse por diante. Como que tamén a xente desafía un pouco a lógica en certo punto de, claro, se non ves, ponte por diante do carro onde están pasando as cousas en vez de quedarte por detrás. Pero bueno, sí, que son cousas que non sí, entendo. Como que a xente vas educando como ver un espectáculo de rúa, non? Claro, sí. Sí, como que falta esa educación de... Por exemplo, nos que levamos eso, creo que facemos 15 anos este ano de itinerante, que é o festival este de espectáculos de rúa itinerantes. Ao principio o público non sabía como colocarse, pero ahora xa ves como que a xente se vai como educando, sabe onde poñerse, sabe como seguir un espectáculo de rúa. Sí. Eu entendo que é complicado, pero se lle quitas eso. Outro día estábamos en un foro aí con franceses, que os franceses están moito máis evolucionados que nos en artes de rúa, e xa en Francia están colocando vallas, poñendo sillas nas plazas para cando chega a compañía e tal. Eu lles dicía que para mí é un error, o sea, o día que teñas que vallar un espectáculo de rúa para que a xente toda mire, pois perde o seu encanto. Sí. Perde o encanto do teatro de rúa. Empeza a ser outra cousa. Sí, claro, para eso está o teatro de sala, non? Ti estás na túa butaca e ves perfectamente, escoitas perfectamente. É outra cousa, que é maravillosa tamén, pero o teatro de rúa é outra cousa, é diferente. Non podes pretender escoitar todo guai, nin ver todo guai, porque non se pode. Non. Sí, de feito, unha parte do encanto é que, bueno, eu levo pouco tempo, pero cando, por exemplo, chegas por detrás, en zancos, por exemplo, e a xente non te espera, e claro, estás por enriba e a xente como... de repente, sabes? É como que alteras así un pouco. Moi ben. E vos como artistas, que cousiñas fostedes aprendendo así ao longo da vosa trayectoria? Houve algún espectáculo que vos resultase pois especialmente desafiante? Do que facemos? Sí, a verdade é que houve unha época que facíamos moitos espectáculos a carta.
que era espectáculos de gran formato, a inauguración da Feira Franca de Pontevedra, ou a inauguración do Castelo Medieval de Sevilla. Tiñamos moitísimo curre, porque combinábamos moitas artes escénicas, música, acrobacias, circo, videomapping, dirixíamos todo un poquinho todo, nos, e aprendimos moitísimo, pero non compensa mentalmente. Entón, aí, cando foi a pandemia, dixemos non vimos facer máis espectáculos a carta porque non nos compensaba. Aprendimos mogollón, pero non compensa estar preparando 3 meses ou 4 meses un espectáculo a carta para facelo 50 minutos. Non é interesante, nin gratificante, nin económicamente, nin personalmente. Si cando acaba dices, que guai, pois se estou traballando 4 meses para 50 minutos de escenario e que te falla un ordenador que se te queda colgado, é a merda todo. Claro. O sea, é así. Bueno. Sí, falando diso, de feito, vos facedes as visitas teatralizadas no Castelo de Sotomayor, non? Sí. É tamén a carta ou é simplemente... Non, sí, nos preparamos un guión todos os anos para as visitas teatralizadas, sí. Está moi guai, está moi chulo, sí. Sí, tedes que ir a velas. Sí, sí. Cal foi o momento máis sublime que te agasallou a rúa? Que dixeras? Buah. Non sei, ao final te vas sempre ás experiencias internacionales, non? Sí. Bueno, é normal. Parece que cando actúas aquí al lado, que cambia a cousa, non? Pero cando te vas fora a traballar, parece que... A mí chamoume moito a atención, fomos unha época, nos facemos sempre o desembarco vikingo de Catoira, a animación do desembarco vikingo de Catoira, e unha vez estaba un director escénico de Escocia, de Gales, perdón, un mes despois cheganos un mail a Troula que nos di, bueno, nos interesa moito o vosso espectáculo para facer unha xira internacional por todas as poblacións vikingas do norte de Europa. E dixemos, ostras, que es esto? Que es esto? No? E respondimos ao mail, evidentemente, que guai, que interesados e tal. E chamaron, fomos a Dublín, chamaron para Dublín e íbamos. Mandamos unha caixa de cartón así, por MRV, con os zancos, os tambores e 4 traxes. E íbamos 6 en avión, o resto... E chegamos a Dublín, un pedazo auditorio del copón, e nos dio o produtor, tedes que cubrir os primeiros 15 minutos do espectáculo. Sin microfonía. 4 tambores, 2 zancudos, sin microfonía, nada, o sea, non sei, igual había 2000 persoas. 2000 personas? Sí, e aí ali salimos os 6, falando inglés como falamos, ostras, funcionou moi guai, o sea, dixemos, ostras, como pode 3 tambores e 2 zancudos que aliamos, o sea, aliamos o auditorio, foi... E logo todo o mundo, todos de producción ali, de Inglaterra, de Londres, de non sei que, felicitándose, e digo, ostras. E levábamos, de verdad, que mira que temos cousas guapas en Trola, pero os vikingos son 4 trapos, 2 zancos e 3 tambores, E con iso logramos revolucionar un auditorio entero e dixemos, ostras, pois a verdade é que sí que temos aí unha esencia guai, que funciona guai. Sí. Que, claro. Revolucionaria. Pese a que nos dixeron que tedes que en ningún momento sentimos nerviosismo, nin dixemos, bueno, pois nada, imos ali a morte e a ver que pasa. A lanzarse. Sí, foi un momento super chulo, dices, ostras, a verdade é que non necesitamos moita cousa para que funcione, non? Cando hai verdade en un espectáculo que fais, a enerxía que levas, pois funciona. Nada. Sí. O vosso momento máis trago de tierra, Dios mío, non quero volver a este momento en mi vida. El máis horrible que hayáis tenido. Non sei. Pois non sei. De todo aprendes, non? Sí. A mí Hexágono, por exemplo, marcoume moito, non? Porque metíme demasiado, foi un proxecto moi ambicioso. E houve momentos da creación que dixe, pois non, que lle den a todo. Sí. Me largo de aquí e me dedico a traballar noutra cousa porque houve un momento que me estaba superando totalmente. Sí, foi un momento traga, pero personal. Me imagino que os meus compañeiros terían outros, non? Pero para min este foi aí un momento duro de decir, joder. Sí, é triste, pero bueno, aí seguimos. Menos mal. Hai que seguir.
De onde van partindo as vosas pezas? Como organizades esos procesos de creación? E como pelexades sobre todo contra unha cousa que nós pensamos que é como a asesina da arte, que é a autocensura? Pois normalmente ata Hexágono sempre pois traemos unha idea e a expoñíamos entre todos e todos íamos desenrolando a idea, a creación. Pois un día decía, podemos facer un espectáculo sobre isto. E o expoñe e o facíamos. Sempre fomos así fluindo moi ben e facendo os espectáculos. A veces tes ideas que pensas que son maravillosas e logo te quedas en nada. Pero xa non partiu de outro rollo, partiu porque me presentei unha beca, me deron unha residencia artística en Francia, un Centro Nacional de Artes de Rúa, e partiu por aí, foi máis cousa miña, pero sempre os procesos creativos de Trula foi traballo entre os tres. Sempre desenrolamos unha idea e imos vendo como vai surxindo, e logo realmente ti tes unha idea, o estreno faz dunha forma, pero o espectáculo, eu digo sempre, ata que fais 50 bolos, non o tes, non está. E así vai un pouco, eu que sei, pola noite te despertas como todo o mundo, non? O audio de WhatsApp ou as notas na libreta, vou facer isto. E logo, pois, é así un poquinho. E a autocensura, sí, nós tratamos de ser sempre moi políticamente correctos en todo. Non tratamos de meternos en grandes tramas políticas ni en grandes cousas, porque non é a nosa filosofía. En Hexágono sí que se tratan certos temas, pero aún así creo que é un tema bastante apolítico e demais. Sí, as abellas. Sí. Hai que cuidalas. Sí. Vale. Todos os procesos creativos son distintos e, por exemplo, con Hexagonum sí que hubo un proceso creativo como máis grande. Entón, de que disfrutastes máis e de que menos nese proceso creativo? Pois eu en Hexagonum disfrutei moito cando fun a Francia, porque por primeira vez na miña vida tiven 7 días para sentarme e estar pensando solo na dramaturxia, o sea, ata ese momento, pois, era todo así, o sea, me levanto pola noite, escribo aquí isto, vou a buscar as nenas ao cole, estou esperando, ostra, audio de voz, me gravo isto. Sempre foi así. Pero ter un tempiño así para sentarse e pensar nun espectáculo é maravilloso. Eu o recomendo e creo que hoxe en día é fundamental, non? Sentarse un ratiño e pensar solo no espectáculo. Sin pensar na produción, nin que vou facer, se me entra na furo, se non me entra, o sea, pensar no que queres mostrar. O sea, quero mostrar isto e así. E punto. E logo outro xa virá. E logo nos procesos creativos a verdade é que está ben non meterse moitas datas. Sei que hoxe en día con todo o tema das subvencións e todo isto tens que ter unha data de estrea de non sei que, de non sei canto e tal, pero bonito sería non ter unha presión de teño que estrenar o 20 de marzo do 2028, porque entón é cando te quema. Entendo que os procesos estos de subvención son así, pero non deberían de ser así, non deberías de ter unha data límite porque é moi difícil, moi complicado. Sí, ao final casi a producción super artístico, porque a nós tamén como que nos pasa un pouco en plan vai todo tan correndo que es como madre mía, que non yo É como que todo caduca de seguido. Tens que ter un espectáculo novo todos os anos. Que estrutura pode soportar iso? Porque unha compañía nova desde logo non pode, e unha compañía consagrada pois igual tamén lle costa. Claro. Sí, non estamos aquí millonarios todos por agora. Vale. Os vosos pasarrúas baseanse na improvisación, a maior parte. Quizáis Hexagonum é o que hai unha parte de improvisación, pero hai unha parte tamén de historia que está como máis marcada, non? Crees que a creación de Hexagonum marcou unha liña de traballo nova en Troula? Ou queredes, igual queredes manter as dúas, facer pasarrúas con máis historia, pasarrúas máis improvisados, ou queredes encamiñarvos cara a unha liña como Hexagonum? É un debate que temos en Troula constantemente. A min sí, a min gustame máis cando hai máis dramaturxia, cando hai máis argumento, cando queres mostrar algo. Son etapas. Podemos seguir facendo outro que está moi guai e funciona moi ben, pero, bueno, a combinación das dúas cousas é totalmente posible. Podes seguir facendo espectáculos máis puramente de animación de rúa e podes seguir facendo espectáculos xa máis de teatro de rúa con máis dramaturxia e podes ter os dous tipos de espectáculos.
A liña non a sei. Veremos o próximo que estreemos, a ver que pasa. Ajá. A ver cando estreamos. Pero bueno. A mí sí, gústame máis contar algo. Sí. Xa o anterior, o que facía, o que fago de dentista, Sí, certo. ese xa ten unha liña de dramaturxia, Mm. pero tamén sempre hai que deixar unha vía a improvisación, Exactamente. máis en rúa. É o que falamos de la comedia del arte sempre, non? Que ten a súa improvisación, ten os seus patróns, o que hai que facer, Canovacho, sí. eso canovacho, eso explicas ti mellor, pero sempre hai unha vía a improvisación. Sí, Na rúa é super necesaria, o sea, Sí, o que lle dá vida. Sí. Sabes por onde tes que pasar, pero pasas Claro, de claro. determinado xeito en función do momento. E o camiño de troula, pois, eu creo que seguiremos combinando as dúas cousas. Sí. Sí. A min gustame máis a dramaturxia, pero igual os meus compis pois lle gusta máis xa con menos dramaturxia. Entón, Ajá. bueno, pois as dúas cousas enriquecen moito. Sí, totalmente. Cales foron os obxectivos que vos marcastedes concretamente con Hexagonum? A onde queredes chegar coa peza? Pois eu quería facer un gran formato en rúa en itinerancia que non había. O sea, hai anos había moitos grandes formatos en rúa en itinerancia e hoxe a nivel nacional non había nada. O obxectivo é eso, cubrir ese espacio que non existe. Nos controlamos moito a nivel nacional os espectáculos que hai, non hai un espectáculo desta índole hoxe en día. A xente vai recortando, pero recortas por conseguir bolos. Claro. O sea, vender 12 actores en Alicante, por exemplo, é diñeiro, porque moita xente. Pero aún así, é como unha aposta, non? Dixe, vamos a apostar por facer un gran formato en rúa. Era un dos obxectivos, facer ese gran formato en rúa. Que non sempre apostamos polos grandes formatos en rúa, pero sempre, agora estamos como recortando, sempre. Pois antes iban 8 percusionistas, agora van 6. 2 zancudos, non, agora vai un. Pero todo por o tema económico. Claro. Basicamente. Pero unha produción en rúa deste tipo, pois non hai. Claro. En Francia sí, pois sí que hai producións de gran formato en rúa e funcionan, e xiran, pero porque hai outra cultura de rúa diferente. A xente non lle importa pagar, digo Melendi, por decir un caché de Melendi, Sí. pero parece que lle costa moito máis pagar un caché dunha compañía de teatro de rúa que como diferente. Pero non, é o mesmo, o sea, te estás levando músicos igual, estás levando técnicos, estás levando actores, ou comparar cunha orquesta, non unha orquesta tipo Panorama, non? Unha comisión de festas paga non sei o caché de Panorama, pero paga o caché de Panorama sen... Pero lle presentaste un caché, pero mira, eu levo os mismos actores que Panorama, non levo a escenografía de Panorama, non? Pero bueno, que é un pouco unha forma de educar a sociedade e dicir, ostra, isto tamén é un espectáculo que move xente e mostra cousas. Por suposto. Sí, está esa educación, bueno, porque hai un debate, ¿no? De canto se ten que pagar a entrada do teatro. Está ese debate de que, vale, sí, a entrada do teatro custa 5 euros e está estupendo porque é accesible para todo o mundo, pero a vez o teatro custa máis que 5 euros de entrada. O teatro, as artes de rúa, o circo, calquera outra cousa, non? Sí. O sea, que obviamente hai que facelo accesible a todo o mundo, pero a vez todo o mundo ten que ser consciente de que custa máis que 5 euros. Ese é un debate moi longo. Sí, ese é un debate moi longo. Se realmente tivésemos que repercutir o caché dun espectáculo no público, sí, non sería accesible. Non, claro que non, pero é bo que a xente o saiba e que o valore, refírome. Sí, totalmente. Precisamente Hexagonum estrenouse en xullo do ano pasado, claro, estamos en 2025, no Festival Itineranta que vos organizades, que, bueno, xa falaches algo del, co Concello de Pontevedra, non? Como comezou Itineranta? Como xurdiu esta colaboración? Cales foron os inicios deste festival? Pois nós empezamos a traballar moito con Pontevedra, porque creo que Pontevedra, a cidade, nós estábamos tamén no mesmo punto, non? Pontevedra foi como humanizándose as rúas, é un punto que están agora moitas cidades nacionais, incluso Vigo, se está humanizando cada vez, as cidades cada vez son máis para a cidadanía, e nós estábamos nese punto tamén, de facer cada vez máis cousas na rúa, o sea, entón foi como crecendo conxuntamente, non? Estábamos como dous nenos que están crecendo no mesmo sentido. Sí.
Pontevedra quería facer máis cousas na rúa e nós queríamos facer máis cousas na rúa. A Concellería de Cultura, os técnicos do Concello, íbamos falando, oye, por que non facemos algo en rúa a nivel nacional, que non hai nada en itinerancias e tal. Tivemos a oportunidade de facelo o primeiro ano. Ajá. Trouxemos varias compañías nacionales de rúa. Uh-huh. E así foi. Empezamos ata agora. O sea, Sí, que son foi crecendo. E agora 16 edicións, xa, non? Creo que sí. 14, 15. Eu cos números son un desastre. Foi crecendo moitísimo. Hai mogollón de público, o sea, moitísimo público. Sí. Pois tamén falamos que a veces sí, que xeramos cultura, pero xeramos tamén público. Sí. E o público vai a Pontevedra dende Vilagarcía e se toma unha cerveza ou cea ou... Está xerando economía tamén. Non só a economía de contratar a compañía, pagarlle, senón todo o que vai por detrás. Toda esa xente, non sei canta xente pode haber un itineranta, pero igual nunha noite tes, non sei, 5.000 persoas Sí, que están facendo as súas cousas na cidade. Eso repercute na cidade tamén. Eso. Sí. Como credes que impactou este festival na distribución do teatro de rúa? Contades que mellorou a hora da distribución ou non? Pois a nivel galego creo que sí, que o teatro de rúa está moito máis considerado gracias a itineranta, pero bueno, igual é un pouco pretencioso que o diga eu. Non, está ben. Eu creo que sí, pero claro, tampouco teño uns datos económicos que te diga, mira, aquí, mira, a contratación subiu, non sei. É unha percepción, o sea, eu creo que sí, que contribuiu moito a mellorar o teatro de rúa. Además, tanto o Concello pagamos cachés, o sea, de compañías completas, non regateamos porque sabemos o que hai. Hai outras feiras e tal que sí, que xa están moi consagradas, ou Seitárrega ou este tipo de festivales que non pagan ese caché, que é a súa política porque lles funciona, non? Pero bueno, en Pontevedra se respetan moito as cláusulas económicas das compañías e porque non somos compañía, tamén non somos productora nin distribuidora. Sí. Sí, a pregunta era si contribuiu. Eu digo que sí. Sí, moi ben. Bueno, pues irades moitísimo fora de Galicia, mesmo fora de España. A min suscítame sempre moita curiosidade de ver como varía a recepción do público en función de onde estás, non? Gustaríame saber pois, que percepción tedes vos e que vos parece o mellor salientable ou destacable do público galego. Buah. O público galego, non sei, eu, por exemplo, a sensación que tiven outro día en Vigo foi increíble, con Vigo, que non estamos acostumados a actuar en Vigo. Claro. Ten guasa sendo de aquí, pero sí. E foi increíble. Hai concellos que teñen esa cultura xa de rúa. Eu falo sempre de Redondela, non? Redondela é un sitio increíble. O sea, dende que empeza o ano, están facendo cousas na rúa constantemente. O público de Redondela é un público increíble, o sea, empezan co entroido normal, o entroido de inverno. Sí. Logo teñen a festa da coca, logo a festa do choco, logo teñen os títeres, que é unha maravilla. Sí, a verdade. Fan cousas na rúa constantemente. Logo entroido de verán, as festas patronais de non sei quen. Entón a xente, todo de festa. no, pero a xente está na rúa, e o viven moitísimo, se nota esa xente de Redondela, pois é xente de teatro de rúa, o sea, Ten cultura de barrio tamén, entón. Sí, Vigo non hai esa cultura porque non hai como un núcleo definido, non? Está Teis, está Coia, Matamá, sí. Valladares, Castrelos, Coia, non sei que. Bueno, parece ser que ahora o centro está como xa facendo máis peatonalizacións. Sí. Sí, se están recuperando un poquinho a rúa e estamos nese punto. Chegará a Vigo tamén, E o público de Vigo chegará un momento que sepa apreciar outro día con Hexágono foi brutal, o sea, foi super chulo. Sí, depende onde vayas. En Lugo tamén, un sitio que a xente ten moi mamado de rúa, en Pontevedra, en Galicia, depende dos sitios, hai outros sitios que non, pero non é porque o público descoñece estas cousas. Bueno, pouco a pouco. Na zona do Mediterráneo, pois sí, está máis acostumbrados, na zona de Vilarreal, Castellón, Valencia, toda esa zona, eles están moi acostumbrados aos espectáculos de rúa, entón, cando vas a actuar, pois, o entenden de outra forma diferente. Ou cando vas a Inglaterra a traballar, pois, non teñen nin idea, o sea, en Inglaterra ven un espectáculo de rúa como se estivesen nun teatro. Claro. Non teñen eses códigos, non saben, non saben onde colocarse,
non saben que facer, se te acercas a eles e os miras, pois a veces como que se senten incómodos, Xa. pero claro, entón tens que ir xogando Claro, con lo que tiene. e nos a rúa coa xente é fundamental. Entón tens que cheirar como por onde van e a partir de aí traballar. Que guai. De cara ao futuro, hai algún xérmolo de próxima obra que se aveciñe, de proxecto, de... Bueno, estamos preparando aí un espectáculo de Nadal, Ajá. porque non temos, a mí non me gusta moito o Nadal. Parece mentira que o diga sendo de Vigo, Bueno, pero Eu precisamente por iso. Sabes o que te digo? Porque pero hai un nicho aí de mercado que é importante. Isto se facemos a nivel empresarial, non porque nos guste. Pero bueno, pese facerlo a nivel empresarial, que imos facer algo coa idiosincrasia de Troula, co noso ADN, non? Estamos aí preparando algo para Nadal, a ver se sacamos ou non. E logo estamos aí a morte con Uxía Lambona tamén. Certo, xa Lambona é a banda molona, Sí. que está petando, Sí, está petando. Estamos, sí, sacando tamén temas, sacando cousas, tamén reinventándonos un pouquiño. Sí. E, bueno, sempre hai cousas que daslle o coco facer. Moi ben. Que ben. Bueno, pois eu penso que é momento de pasar a preguntas curtas, a respostas curtas. Correcto. Ostras, entón moi Isto mal. é como pasapalabra, vale? Dalle ti, dalle ti. Voy a beber agua, vale. entón. Sí, Bebe. bebe agua. Teño aquí máis agua, Sen problema. Se precisas. Vale, entón, un referente. En xeral, hai xente que di a miña nai, por exemplo. Referente. Sí. Isto cortas, non? Logo. A tempo de espera. No cortamos nada. Un referente. Non te preocupes, hai musiquiña por debaixo, que sempre digo, sí. Musiquiña de Marcos Grandal. Ua, que Marcos referentes Grandal. teño moitos. Veña, Tarantino. Veña. Unha obra de cabeceira, pode ser un cadro, un libro, un pasarrúas, por exemplo. Pois un libro, mira, Lin, que me empatou moito xa que estamos Sí. con Shakespeare. Hamnet, que Sí. non é Hamlet. Hamnet. Hamnet, que é de Maggie O'Farrell, Sí. que é como a precuela de porque Shakespeare escribiu Hamlet. Ajá. Moi interesante. Sí, eu teño pendente. Eu teño tamén. Vou engadilo a Goodreads, por Venga. certo. Vale, unha cita que resoara contigo. Podes autocitarte. Pois a dixeron outra vez o fundador de Genery Vapor, que é unha compañía francesa. O teño que dicir unha palabra ou podo explicar? No, podes explicar. Vale. O director de Genery Vapor dixo nunha conferencia prefiero pedir perdón que pedir permiso. Moi ben. Esa é boa, sí. Ese é boa. Un pequeno prazer, se inconfesable mellor. Un pequeno prazer. Sí. Pois gústame moito ir polo coche por aquí, pola zona portuaria de Vigo e ver os barcos e estas cousas. Gústame moito. Que guai. Unha superstición ou un medo? Teño moito medo ás enfermidades en xeral Sí. as miñas ou da miña familia. Superstición. Non teño, non son moi... Moi ben, aí estamos. Un soño ou unha aspiración? Un soño. Sí. Pois nada, isto, consolidar así un poquinho as artes de rúa en a miña cidade. Moi ben, aí estamos. Moi ben, pois, moi ben, Sí. Dixeches que se te ian a dar mal, eu vin perfecto. Preguntas curtas para respostas moi boas, por Pois sí, certo. moi ben, que ben. Que Sí. guai, moitas grazas por estar este A vos. ratiño connosco, foi Sí. moi interesante. Sí, a verdad. Eu, a Precisamente, con que te quedas do que falamos hoxe? Pois mira, hoxe voume quedar co que falabas ti de como as artes de rúa serven para achegar as artes escénicas a novos públicos e a lugares onde non se pode contemplar outro tipo de arte escénica, é dicir, a democratización cultural que se fai dende a rúa e como se poden retroalimentar todas as artes escénicas entre sí. O público que xeras ti para min, despois volve de volta de min para ti, é dicir, e sobre todo o que falabas de que somos un sector económico. Non somos simplemente un sector de subvencionados, non é así como a xente pensa. No. Quédome con iso. Que guai. Moi ben.
E ti? Pois eu con que me quedo? Eu quedome con Troula. O sea, directamente. Creo que, bueno, porque sí, quizáis como deronme a oportunidade de traballar con eles, sí que os coñezo un pouco máis desde dentro, non a todos, porque sodes un montón, pero sí que, pois, quédame coas tablas que me aportou traballar en teatro de rúa e coa oportunidade de participar no proxecto de Hexagonum, que me parece un proxecto increíble, que, bueno, anda por aí coa candidatura dos Max, a ver Sí, se... que te puxeron na prensa, están nominados, e dixen, ostra, a prensa, no, estamos candidatos, non? Candidatos ao mellor espectáculo de rúa. Metropolitano, puxo Troula, nominada, e dixen, bueno, vale, está guai, ojalá. Pero, ojalá non se teñen que desdicir. Vamos poñer moitas veliñas que o teatro... Non estamos nominados, estamos... non, pero xa que os Max contemplen unha especificidade de espectáculo de rúa, pois xa é un paso importante, non? Sí, moi ben. Hai que poñer veliñas, que o teatro galego de rúa, de sala e as artes escénicas de Galicia se leven moito. Uf, sería increíble, vale, está chovendo outra vez. Sí, está chovendo un montón en este momento. Fai un día estupendo hoxe, Para que toda a xente que nos está a ver poida toparvos, dinos que redes tedes. Temos o Instagram, Ajá. TikTok non temos porque somos xeración X. Movémonos en Instagram basicamente, e logo temos web, estas cousas. En Instagram sodes @troula. Troula _ cía de compañía. Aquí. Porque sempre temos os amenitos de animación, que non o renegamos del, pero non nos gusta moito, non? Era como se chamaba ao principio, o nome empresarial é Troula Animación SL, non? Pero en Instagram somos Troula cía, a compañía se asemella máis o que facemos, non? Somos unha trupe de teatro de rúa ou de animación de rúa que van unidos. Para min van unidos o teatro e a animación de rúa van unidos, sin banda más. Sí. Bueno, pues nós sí que temos Instagram e TikTok, porque, bueno, ela é Z, eu son X, entón. Sí, é que eu tiña que ter TikTok, Así que xa sabedes. Sí. @vórtice escénico en todas partes. Este podcast o podedes escoitar en YouTube, Spotify, iVoox e Podimo. Temos tantos que xa me perdo. Non tedes excusa para non tedes excusa para non escoitalo. Nada, pois xa está todo por hoxe. E vos, dicide moito Macbeth.